Boas tardes. O ano que ven, Galicia contará coas 4.000 vivendas de promoción pública comprometidas pola Xunta para esta legislatura. A idea é facilitarlle aos mozos o acceso á vivenda. Así o destacou o presidente da Xunta tras o encontro que mantiveron esta fin de semana todos os membros do seu goberno en Meis, onde fixaron a folla de ruta pro próximo ano. Durante o ano que ven, todas estarán en marcha e, polo tanto, todo o que está en marcha se remata e cumpriremos os compromisos de doblar o noso parque público de vivendas, é dicir, engadiremos 1.000 vivendas máis as que a día de hoxe, cando remate o ano 2025, xa están en marcha desas 4.000. O tráfico por tren entre Ourense e Vigo permanecerá cortado varios días. A retirada do tren que descarrilou onte con 17 vagóns que transportaban bobinas de aceiro será un traballo complexo. A DIF apunta a un desprendemento de terras e xa se fretaron buses pros pasaxeiros afectados. Pero, madre mía, 5 horas. Co autobús pois salimos de Ourense e fanse as paradas do autobús regional, pois Ribadavia, Filgueira, Arbos, Salvatierra. A borrasca Claudia perde intensidade, pero deixa un regueiro de incidencias ao seu paso pola península. Andalucía é a comunidade máis castigada con case 1.000 incidencias. En Portugal multiplican esa cifra con máis de 2.400 pola choiva e o vento, con 2 vítimas mortais e varios feridos. Nas Canarias suspendéronse clases e voos. A última novidade gastronómica chega dende Londres, un kebab de polvo que está a chamar a atención dos curiosos. Pero é que este mestre dos fogóns ten milleiros de versións irresistibles. A feira, co seu pemento e aceite, en caldeirada, e mesmo en pizza, un clásico que non deixa de reinventarse. Pódese facer desde, incluso en tortillas, pódese facer con arroz, pódese facer de 1000 maneiras. E das cousas eu penso que admiten máis formas de cociñarse. O vindeiro ano estarán en construción as 4.000 vivendas públicas comprometidas pola Xunta. Si, anunciouno esta mañá o presidente Alfonso Rueda no retiro do seu goberno en Meis. Gloria. Sí, dixo Alfonso Rueda que o 2026 vai ser o ano da vivenda en Galicia. Comezarán a entregarse as promocións públicas da Xunta. Estarán en construción esas 4.000 vivendas que o goberno galego comprometera para esta legislatura. Deste xeito, dixo o presidente Rueda que o goberno galego vai cumprir co compromiso de duplicar o parque público de vivenda pasando das 4.000 actuais ás 8.000. Pro presidente da Xunta, isto é un exemplo máis de que o seu é un goberno de palabra. A Xunta porá en marcha o vindeiro ano 1.000 novas vivendas públicas, que se suman ás 3.000 que xa están en construción. Rueda dixo que isto permitirá cumprir o obxectivo de duplicar o parque público de vivenda nesta legislatura. No ano 26 estarán xa en marcha a totalidade as 4.000 vivendas de promoción pública, é dicir, as vivendas que vai executar directamente a Xunta de Galicia, estarán xa en marcha todas elas. Teremos 4.000 inmobles para facilitar o acceso a un fogar a aqueles que o teñen máis complicado, menos doado, para seguir sendo o goberno autonómico que máis aposta pola vivenda. Rueda asegurou que o seu goberno cumpre os compromisos fronte a unha oposición que só busca confrontar. Seguiremos rebelando contra os que só ofrecen como única solución, como única alternativa para intentar chegar ao goberno, ou inacción, ou directamente, xa o teñen anunciado públicamente, confrontación, conflito e tensión. O retiro desta fin de semana en Meis foi o segundo convocado por Alfonso Rueda, tralo do ano pasado en Sober. Tamén se referiu á vivenda hoxe o líder do Partido Popular, Núñez Feijóo, na precampaña das eleccións extremeñas coa proposta de baixada do IBE nun 60% para a mocidade. Feijóo dixo que a candidata dos populares, María Guardiola, gañará fronte á pinza do PSOE e Vox e fronte a un Pedro Sánchez empeñado en facerlle oposición ao PP. Tamén se comprometeu a manter aberta a central de Almaraz se chega a Moncloa. Sobre a baixada do IBE, para os menores de 35 anos que adquiran unha vivenda, incidiu en que non terán que pagalo no momento da adquisición. En cuanto lleguemos al gobierno, haremos una rebaja del 60% del IVA, pasando del 10 al 4%. Del 10 al 4%. Lo pagarán en los plazos en los que paguen su hipoteca.
Si piden una hipoteca a 15 años, el 4% lo pagarán en 15. Y si lo piden en 20, en 20. Ana Pontón pecha a súa viaxe a Argentina ca inauguración dun busto de Castelao. A líder nacionalista aproveitou o acto para facer un recoñecemento a todas as persoas que integran a diáspora, o tempo que lle estendeu a man para ser parte activa, dixo, da alternativa política que o BNG ten para Galicia. Lealdade, valores, integridade, loitar polos seus ideais e ser capaz de imaginar e construir un mundo moito mellor no que vivir. A secretaria xeral do PPDG facía precisamente referencia a Ana Pontón e a seu viaxe a Argentina. Paula Prado criticaba a líder do BNG por visitar a Cristina Fernández de Kirchner e avalar, segundo dixo, a corrupción e criticar os xuíces que a condenaron. A secretaria xeral do Partido Popular de Galicia facía estas declaracións en Lalín, onde participou nun xantar en agosto xunto ao líder do Partido Popular de Pontevedra, Luis López, e o alcalde de Lalín, Xosé Crespo. Esta fin de semana veíamos como a señora Pontón iba de viaxe a Argentina a reunirse ca condenada e presa por corrupción Cristina Fernández Kirchner. Unha señora que, insisto, está condenada e presa por corrupción, e a señora Pontón foi ali a avalar esa corrupción e, aínda por riba, criticar os xuíces que a condenaron. Por tanto, creo que ese non é o modelo que queren de sentidiño, de xestión os galegos e galegas. O presidente da Deputación da Coruña critica o movemento antiindustria. Na entrevista dos domingos da Radio Galega, Valentín González Formoso asegurou que o sector secundario é o que xera máis valor engadido. Formoso abogou, ademais, pola instalación de máis parques eólicos. Ao final, se non somos competitivos enerxéticamente, nos van a pasar por diante. Non queremos carbón, non queremos nucleares, non queremos hidráulicas, non queremos gas natural, non queremos eólica ahora tampouco. De onde vai a sair enerxía? Que alguén nos lo conteste. O expresidente da Generalitat de Cataluña, Jordi Pujol, ingresou esta fin de semana nun hospital barcelonés por mor dunha neumonía. Isto sucede poucos días antes do inicio do xuízo contra el e os seus fillos na Audiencia Nacional por asociación ilícita e branqueo de capitais. Pujol, de 95 anos, presenta un cadro de infección pulmonar leve. Agora, a Audiencia Nacional debe decidir se o expresidente catalán é apto para declarar e desprazarse ata Madrid. A familia pediu que declare a distancia, xa que presenta indicios da enfermidade de Alzheimer. Chile vota restora nas presidenciais e legislativas para escoller o sucesor do progresista Boric e renovar o Parlamento. Nas primeiras presidenciais, con voto obrigatorio, os chilenos escollen entre 8 candidatos, que a esquerdista Jara, exministra comunista de Boric, como favorita. As sondaxes indican unha vitoria insuficiente para lograr a presidencia, polo que habería unha segunda volta en decembro. En México, milleiros de persoas, a maioría pertencentes á chamada xeración Z, manifestáronse contra o goberno de Claudia Sheinbaum, contra a corrupción e para denunciar a impunidade fronte á violencia que azouta o país. Na marcha producíronse disturbios que deixaron feridos uns 20 civís e un cento de policías. Houbo fortes enfrontamentos entre as forzas de seguridade e un grupo de persoas encapuchadas nas portas do Palacio Nacional, sede do Executivo. Hai uns 40 detidos. Maduro incita aos venezolanos a defender cada centímetro das súas rúas ante a escalada de tensión cos Estados Unidos. Trump non desbota ningunha acción contra o país latinoamericano. De feito, puxo en marcha os exércitos militares nas costas de Trinidad e Tobago. O presidente venezolano pediulle ao pobo venezolano que se movilice. Este pueblo está despierto. Este pueblo está dispuesto. Y este pueblo está preparado para defender nuestra patria de cualquier amenaza, de cualquier agresión criminal. Unha moza de 17 anos mata dunha coitelada no abdome a súa cuñada de 20 nunha rifa familiar en Asturias. Sucedeu o sábado na vivenda que compartían no concello de Candamo. A menor cometeu o crime cun coitelo de cociña de gran tamaño que despois guindou a un tellado tras pinchar as rodas dos coches da casa e fuxir cara á estación de Febe, onde a detiveron. O fatal desenlace produciuse, ao parecer, durante unha liorta por unhas galletas. Asestoulle unha única coitelada no ventre, pero malia os esforzos dos sanitarios que se desprazaron ao lugar, non foi posible reanimar a víctima. A suposta homicida ingresou no hospital este domingo cun grave cadro psiquiátrico.
E a Garda Civil detivo 7 persoas en Barcelona, Castelldefels e Badalona por pertenza a organización criminal dedicada a favorecer a inmigración irregular en España e noutros países do territorio Schengen. Os detidos presuntamente promovían parellas de feito ficticias e empadroamentos falsos para acadar permisos de residencia a estranxeiros. Supostamente cobraban ata 15.000 euros por cada expediente que tramitaban. Hai outras 10 persoas investigadas. En Vilagarcía, unha moza de 19 anos sufriu unha ferida moi grave mentres estaba aloxada nun hotel da vila. Foi cun coitelo de cociña e a policía non descarta ningunha hipótese. Ten máis datos Xoel Rodríguez. Antía, David, todo aconteceu esta pasada madrugada nun céntrico hotel de Vilagarcía. A parella de dous mozos de 18 e 19 anos chegaba onte a tarde, deixaba a súa equipaxe onde presuntamente se atoparía ese coitelo e posteriormente saían da habitación a onde regresaban contra as 4 da madrugada. Foi entón cando o mozo baixou a recepción e avisou de que a súa parella sufrira unha ferida de gravidade que requiría dunha ambulancia. Foi de feito tamén un traballador do propio establecemento o que tivo que presionar esas feridas, eses cortes á altura do xeonllo provocados por ese coitelo para evitar que a moza precisamente se desangrara. A ambulancia trasladouna primeiro ao Hospital Comarcal do Salnés e posteriormente o de Montecelo, onde foi necesario intervila cirúrxicamente precisamente pola gravidade deses cortes. A Policía Nacional está investigando xa o acontecido, non se descarta ningunha hipótese, podría deberse este suceso a unha presunta agresión, un accidente ou mesmo non se descarta tampouco que a propia muller se ferise a sí mesma. A borrasca Claudia aínda non deixou a península, pero perdeu intensidade. A maioría das comunidades afectadas nos últimos días polas chuvias e o vento foron desactivando os plans de emerxencia e arestora trabállase no arranxo dos estragos. Andalucía, a comunidade máis castigada pola borrasca Claudia, vai recuperando a normalidade. O 112 atendeu ali máis de 900 incidencias causadas pola chuvia e o vento nos últimos días. As maiores complicacións deronse na provincia de Huelva. Na capital recolléronse na tarde deste sábado 90 litros de auga por metro cadrado. En Nerva, onde o desbordamento dun barranco anegou o centro da localidade, van concentrarse este luns para reclamar unha actuación urxente que evite que a situación se repita. Extremen toda precaución. A borrasca deixou tamén preto de 300 incidencias en Sevilla, como esta fenda que corta por completo unha estrada limítrofe coa provincia de Huelva. O temporal tocou con forza todo o occidente andaluz, pero tamén choveu a cachón noutros puntos da comunidade. Estas imaxes graváronse nun garaxe de Córdoba. O debilitamento da borrasca foi desactivando os avisos e os plans de emerxencias por inundacións en prácticamente toda a península, pero aínda chove en moitos puntos. Pois as intensas choivas poden ser a causa do descarrilamento dun tren de mercadorías que circulaba dirección Vigo preto do apeadoiro das Neves. Sí, ia cargado con bobinas de aceiro e o maquinista, que era o único ocupante, puido saír polo seu propio pé. Como está a situación arestora? Alejandro Álvarez. Pois nestes momentos, David, como podedes comprobar tras de min, este tren de mercadorías segue bloqueando a vía. Durante esta mañá os operarios do Adif estiveron avaliando a zona e tamén a situación, pero segundo nos comentan, todo parece indicar que hoxe non van comezar os traballos de retirada do tren da vía. Este incidente tivo lugar onte a última hora da tarde, supostamente provocado por un corremento de terra polas intensas chuvias das últimas xornadas. He visto como quedou o tren, foi toda unha sorte que o maquinista puido sair polo seu propio pé a través dunha fiestra, pero sí que tivo que ser trasladado a un hospital. Nestes momentos permanece cortada a circulación entre Vigo e Ourense, por iso puxose en marcha un plan alternativo por estrada. Grazas, Alejandro. Este accidente está afectando o tráfico ferroviario entre a estación de Vigo-Guixar e Ourense. Unha ruta que se emprega sobre todo para mercadorías, pero que aínda mantén varios trens de pasaxeiros que chegan ata Barcelona ou León. Xoán Pereira. Sí, afecta aos distintos convois de mercadorías que usan esta vía como saída cara a Meseta, pero sobre todo os pasaxeiros que aínda escollen o tren regional para desprazárense nesta ruta. 4 frecuencias diarias se ven condicionadas, as que unen esta estación de Guixar con Barcelona e Ponferrada en ambos sentidos. Renfe dispón do transporte alternativo en autobús para percorrer o traxecto entre Vigo e Ourense e viceversa. Xa onte a noite os pasaxeiros
procedentes de Barcelona tiveron que coller o bus en Ourense para completar a viaxe ata esta estación de Guixar. Hoxe fixeron o mesmo os que saíron ás 8:20 da mañá cara á cidade condal, os que chegaron ás 12 no Regional Express dende Ourense e tamén os que saíron ás 2 da tarde con destino Ponferrada. Unha situación que se vai prolongar mentres non quede operativo o treito ferroviario afectado polo descarrilamento nas neves. Bueno, eu veño máis ben desde Valdeorras e dixeron, pois, non me dixeron nada hasta que chegamos a Ourense, que se terminaba, que había que vir en autobús, pero, madre mía, 5 horas. Co autobús pois salimos de Ourense e fanse as paradas do autobús regional, pois Ribadavia, Filgueira, Arbos, Salvatierra, Guillarei, San Porriño, Redondela e Vigo. Entonces, pois leva un poquinho máis de trayecto porque incluso hai estacións que temos que ir mirar dos usuarios a pé, porque o autobús non pode entrar que non ten onde dar a volta, ni girar, ni nada. Tamén nos aeroportos están a sentir os efectos da borrasca. Os fortes refachos de vento obrigaron a cancelar 2 voos no aeroporto de Vigo. O avión de Air Europa, que tiña que chegar dende Madrid a primeira hora da mañá, non puido saír. Tampouco o enlace de volta de Vigo á capital. A aerolínea explicou aos pasaxeiros que agardaban para embarcar que o motivo da cancelación se debía a causas meteorolóxicas. Pois falando do tempo, sen dúbida ninguna, esta semana, xa notaron, choveu a esgalla. Varios puntos das provincias de Pontevedra, sur e oeste da Coruña e Ourense recolleron 200 litros por metro cadrado. É máis do que chove habitualmente de media en todo novembro en Galicia, que son uns 175 litros por metro cadrado. E todo isto en 6 días. Esta semana, do 10 ao 16 de novembro, xa é a de maior precipitación de 2025, e con boa diferenza, Auga e máis auga. En Santa Comba, por exemplo, registraronse 350 litros por metro cadrado. Iso sí, para esta semana semella que vai mudar a tendencia, Antía. Sí, David, a chuvia marcha, pero chega o frío. Pero non hai que esquecer os rexistros nalgúns puntos de Galicia, o dobre do esperable, pero que sería normal en todo o mes de novembro. A borrasca da Claudia convertese na máis xenerosa en precipitacións de 2025. Unhas precipitacións que deixaron opinións para todos os gustos. Os meteorólogos xa levaban advertindo das peculiaridades do outono este ano en Galicia. Un verán prorrogado ata mediados de outubro, cunha situación anticiclónica estable e o tempo desapracible propio da época desaparecido. Ata que empezaron a chegar as precipitacións e cando a ela Claudia, a borrasca desta semana que deixou vento e choivas a esgalla. Hoxe xa vai a ir desaparecendo, pero son 6 xornadas consecutivas coa mesma borrasca moi preto de Galicia, achegando inestabilidade e achegando moita precipitación. Unha borrasca extraña, pero tamén moi activa, con choivas acumuladas de ata 200 litros por metro cadrado, pero que en puntos como en Santa Comba registráronse 350 litros, o dobre que sería o normal en todo o mes de novembro. E como a viviron os galegos? Pois hai de todo. Para uns, ser prácticos é o primeiro. Pois estaba no seu tempo, o sea, no tempo de que debe facer por esta época, non? Para o sempre. Para outros, o verán é unha prioridade. Agora estamos na época. Agora a ver se nos ven o braiño do San Martiño, que é o que nos falta. Bueno, descansar un pouco da chuva, está ben. E por riba de todo, os que se adaptan a calquera adversidade. O que hai que ter é alegría no corpo. Alegría, bueno, alegría, a ver, sen pasarse. E se ten que chover? Alegría, e se ten que chover, que chova! A borrasca Claudia xa oficialmente a que máis choiva deixou en Galicia no que vai de ano, pero a partir de mañá a situación cambia e non para mellor. Imos ter un descenso importante nas temperaturas e entre mércores e xoves tamén algunhas precipitacións, así que comezaremos a ver neve, que é algo que, bueno, aínda non vimos durante este outono, en cotas relativamente baixas. Ca neve o frío xa para a semana, o mellor botar de menos un pouco de sol non estaría de máis. A marea vermella que afecta aos polígonos de Mexillón vai a máis. A partir deste luns vanse pechar outras 3 áreas de produción na Ría de Arousa debido á presenza de toxinas. Só se poderán recoller mexillón no 10% dos polígonos das nosas rías. O episodio de marea vermella que afecta os polígonos mexilloeiros segue estendéndose. A semana remataba co 85% dos polígonos pechados. A partir deste luns, o peche vais ampliar a outras 3 zonas de produción na Pobra, en Vilagarcía e en Cambados.
Neste momento están pechados o 85% dos polígonos, pero onte anunciábamos xa o peche cautelar para o vindeiro luns de outras zonas máis. Polo tanto, a semana vai empezar cun 90% dos polígonos de mexilón pechados. Non así os de ostra, os de ostra están abertos, porque a ostra tarda máis en acumular esta toxina. A marea vermella está provocada por 3 especies de fitoplancton que causan toxina lipofílica ou diarreica, a máis habitual nas rías galegas. As toxinas, aínda que en menor medida, tamén afectan algúns bancos marisqueiros. O problema concéntrase nas rías de Vigo e Pontevedra. Tanto a ría de Pontevedra como a ría de Vigo, as zonas máis externas están pechadas, aínda que están pechadas de xeito cautelar, queda só abertas as zonas máis internas. Nos bancos marisqueiros tan só hai afectadas o 20% de zonas, é dicir, que non hai en absoluto desabastecemento dos mercados e que a xente pode consumir este tipo de produtos con total tranquilidade. O último informe epidemiolóxico de moluscos de Galicia, publicado recentemente polo Intecmar, confirmou que a marteilía, o patóxeno que máis afecta o berberecho galego desde o ano 2012, estendeuse aos bancos marisqueiros de Ferrol, Ares, Betanzos, Pontedeume e Miño. O comportamento migratorio das aves silvestres fai pensar que o risco de contagio de gripe aviaria non se alongará demasiado no tempo, especialmente en Galicia, que este ano non está sendo zona de paso para moitas delas. Cando o seu espazo se reduce e masifica, todas as aves sofren estrés, pero acusan o máis as que están afeitas a moverse en liberdade. As galiñas poñedoras poñen menos ou deixan de poñer. En galiñas que xa están máis ao aire libre, como as artesanais, incluso esas de autoconsumo, as galiñas tamén sufren ese estrés e de golpe porrazo as confinamos. E as metemos dentro do galiñeiro. Polo tanto, sí que é conveniente buscarlle un espacio ao redor do galiñeiro o máis amplio posible e protexendo por arriba das posibles entradas desas aleatorias, que é raro que suceda. Un espazo protexido con mallas que mellore o benestar dos animais e ao tempo evite que entren en contacto coas aves silvestres. Hai máis formas de minimizar o seu estrés. Si temos que pechar as galiñas, pois sí que hai que redistribuir un pouco os comedeiros, aumentar o número de comedeiros, porque xa sabes, se están máis masificadas, van a pedir máis, lóxicamente, comida. Pero moitos dos casos é analizar caso por caso, porque claro, as instalacións non son todas as mesmas en todos os sitios. En Galicia aínda non houbo ningún contaxio de gripe aviaria en aves de curral e os veterinarios móstranse optimistas pola evolución da enfermidade e polo comportamento das aves migratorias. Este ano en Galicia está habendo menos paso desas aves migratorias pola costa. Hai menos casos incluso este ano que o ano pasado. Este ano a ruta das aves migratorias vai polo centro de España, pero o avance da enfermidade nos está facendo ser optimistas, cando menos aquí en Galicia. Insisten en que non hai risco de contaxio en humanos e en que a seguridade alimentaria está garantida. O Complexo Hospitalario Universitario de Ourense converteuse no epicentro da innovación urolóxica galega. O centro acolleu unhas xornadas onde se realizaron intervencións cirúrxicas en directo. Un encontro que tivo como protagonistas a mulleres destacadas nesta especialidade. Estas xornadas co lema Uroloxía en feminino, a vanguarda tecnolóxica, reuniron en Ourense profesionais de toda Galicia e do resto de España para poñer en valor o papel crecente da muller nesta especialidade tradicionalmente masculina. Todas las cirujanas, además de ser mujeres, son urólogas de gran prestigio en sus hospitales, no solo gallegos, sino también de la Comunidad de Madrid o desde Barcelona, como es ahora la doctora Mosquera, que está realizando la cistectomía robótica. Nestas xornadas converteron os quirófanos do Complexo Hospitalario Universitario de Ourense en auténticas aulas en directo. Cirurxias urólogas realizaron intervencións de alto nivel retransmitidas en tempo real nun formato docente que permite aos asistentes seguir cada paso e interactuar coas especialistas en caso de necesitalo. Aquí es una cirugía en la que se ven todos los pasos de la cirugía y por tanto es un aprendizaje mucho mayor. ¿Qué dificultades tiene? ¿Cuáles son los inconvenientes que puede tener en un momento determinado? Es decir, estás participando, aunque sea desde un auditorio, en lo que está pasando en quirófano. Os equipos de cirurxía traballan simultaneamente, un centrado na cirurxía robótica e outro en técnicas funcionais e reconstrutivas. Destaca o sistema Da Vinci, o robot cirúrxico que transformou a uroloxía moderna. El Da Vinci nos ha venido a dar más precisión
más, yo creo que ha democratizado la cirugía, o sea, ha permitido acceder a muchos cirujanos a la cirugía laparoscópica, que de por sí es muy difícil. Coa cirurxía robótica poden realizar, por exemplo, cirurxía oncolóxica, quitar a próstata, a vexiga e mesmo reconstruir o sistema urinario. Mañá celébrase o Día Mundial dos Bebés Prematuros. Cada ano nacen uns 25.000 en España, un 7% do total de nacementos. E cada vez son máis os que saen adiante. Sobreviven un 95% dos que chegan despois de 28 semanas de xestación. Os bebés prematuros son os que nacen antes de completar a semana 37 de xestación. Chegan antes de tempo con moi pouquiño peso e tamaño e precisan da implicación total do equipo médico cos atendas 24 horas. Tamén dos pais, unha axuda vital durante a hospitalización. La presencia de los padres, ¿vale? El método canguro, que pues no es más que el cuidado piel con piel directo del bebé, en este caso prematuro, con uno de sus progenitores. Eso les ayuda también y tiene muchísimos beneficios para su desarrollo. Mi niña nació de 24 semanas con 5 días, pesando solamente 600 gramos. Fue un proceso muy difícil porque no te esperas tener a tu bebé antes de tiempo. Xa supuxo un mes e medio adicional no hospital, simplemente pois, para que fose pouco a pouco pois, acadando os hitos mínimos dun bebé. Os avances nos cuidados neonatais melloraron moito as posibilidades de supervivencia dos prematuros, incluso no grau máis extremo, os que chegan antes da semana 28. Superadas as primeiras semanas no hospital, xa cos meniños na casa non rematan os traballos. Son niños que luego requieren un seguimiento durante muchos años en función de la prematuridad más o menos y del tipo de patología que puedan tener, pero sí, son niños que no se van para casa y pues que a lo mejor estén aquí unos meses y que esto ya se terminó, no. Son haciéndole todos los cuidados y recomendaciones de los médicos, porque al ser tan prematura es una niña que lleva un proceso y desarrollo mucho más lento que un bebé a término. Chegan antes de tempo, pero con moitas ganas de loitar para medrar con saúde. Ollo que a pregunta, vostedes probarían un kebab de polvo? Esta é a proposta dun posto en Camden Market, en Londres. Aseguran servilo mellor polvo do mundo e mesmo o ofrecen como un Frankfurt substituindo a salchicha por un tentáculo. Un prato tan curioso que chama a atención e está causando diversas opinións nas redes sociais. O que está claro é que este manxar ten moitas formas de degustalo. A ver, o pulpo é un cefalópodo que admite moitísimas formas de cociñalo. Temos o de sempre cocido, pódese facer en empanadas, pódese facer en revoltos, pódese facer, hai xente que o fai con alubias, pódese facer de mil maneiras. Sartén cocido dá moitísimo xogo unha vez cociñado, cocido, incluso frito. É un produto moi noso e que dá moitísimo xogo. Xosé Ramón prepáranos unha cazola de polvo con mariscos. O segredo para poder adaptar este molusco a calquera receita está en cocelo, pero non pasalo moito para que así admita novas preparacións sen desfacerse. Aquí está o resultado. É un produto que nos deixa facer o que queiramos. Desde que está cociñado podemos facer con el 50 cousas distintas. Neste caso é unha cazola con mariscos e leva pulpo. A mestura é o que dá o gran sabor e a calidad. Neste outro restaurante tamén nos prepararon varias alternativas ao polvo a feira. Témolo a feira, que é como un produto estrela do local. Despois temos o ajillo, temos a parrilla, temos, ahora desde fai pouquiño, temos unha saladilla que leva pulpo tamén. Con todo o clásico é o que máis triunfa. Indudable, o sea, aquí polo menos o da feira. A xente pídenos o polvo de sempre é o que menos pide a feira. E malia que o polvo a feira é o máis solicitado, por se lles parecen poucas alternativas as que nos ofreceron nestes restaurantes, tamén o poden preparar a mugardesa nunha caldeirada ou metelo nunha pizza. Que boa pinta ten todo. En Vilagarcía hoxe celebran a festa dos cogomelos. Cociñáronse máis de 600 racións para degustar este produto de 4 formas diferentes. A antiga praza da Peixería de Vilagarcía acolle unha nova edición da Festa dos Cogomelos. Unhas paellas de setas con arroz e polo, despois ali tamén preparamos unha fideuá, igual con setas e os mesmos ingredientes, pimientos rellenos, e habas, que estamos ali con habas tamén. E son os 4 platos que vamos a degustar hoxe.
Primeiro houbo concurso de cociña e desta hora os comensais están tomando cogomelos a un prezo de 8 euros cada ración, que inclúe tamén pan e viño. Es el primer año que venimos, pero están buenísimas. Yo estoy esperando por las de fideu, setas con fideu. Estas son con habas. Sabe muy bien, ¿eh? Perfecto, mejor que los de casa, ¿eh? Muy bueno. No sé un punto, moi bo. Primeiros anos, todo o cogomelo que se facía aquí era seta de campo. Pero claro, ahora a seta polo cambio climático, polo que sexa, cada vez hai menos. Entón xa non é cuestión de sair ao monte porque non somos capaces de conseguir cogomelos. Entón, todo cogomelo que consumimos é comercial. Ven a través de almacéns, e tamén ven seta de campo pero certificada. Esta festa forma parte do programa do Outono Micolóxico, organizado pola agrupación A Cantarela, con conferencias, clases de cociña e unha exposición de cogomelos. Os actores de dobraxe piden que se protexa o seu traballo fronte ao emprego da inteligencia artificial para dobrar contidos en redes sociais e mesmo xa en algunhas producións audiovisuais. Hai casos en que a tecnoloxía fai uso das súas voces sen consentimento. O traballo dos actores de dobraxe permítenos gozar na nosa lingua das interpretacións en series e películas gravadas noutros idiomas. Darlle voz ás personaxes implica unha formación previa moi completa. Bastante recomendable que fagas cursos de formación vocal, de canto e despois interpretación. E despois tamén están cursos específicos de dobraxe, claro. É dicir, tes que pegar moito ao personaxe, tes que ir moito coas súas intencións, coa súa mirada, coa súa forma de moverse. En animación, claro, non tes esa referencia, pero tamén tes que buscar unha voz que sexa máis vinculada a ese tipo de código de animación. Os profesionais denuncian que nos últimos tempos se crean contidos con locucións xeradas por inteligencia artificial, sobre todo en redes sociais, pero tamén nalgunhas plataformas de produción audiovisual. Claro que as empresas o que buscan son maximizar beneficios. Entón, sabemos que se están adestrando inteligencias artificiais, que hai moitas empresas que lle están ofrecendo os seus servizos a plataformas de streaming e sabemos de feito que algunhas plataformas xa estrearon contidos dobrados por inteligencia artificial. Mesmo están a detectar que así clonan voces coñecidas da interpretación sen o consentimento dos actores. Por iso piden un regulamento que protexa os seus dereitos fronte a estas apropiacións, porque por moito que avanza a tecnoloxía, as voces sintéticas non van superar momentos tan míticos como estes. Mala? Estaba bébeda. Non é así, suelen. Sí. Non sei de onde tiras esas ideas, miolos de láser. E ti ris fora bolos? Arrañada, raparigo. No Día Internacional do Patrimonio Mundial, que se celebra hoxe, achegámonos a un monumento singular que ten moito que contar sobre a historia da Ribeira Sacra, o Mosteiro de Xunqueira de Espadanedo. Mediante unha visita guiada, este concello intenta concienciar sobre un turismo sustentable e respetuoso co patrimonio. Imagínome os monxes procesionando polo patio, sentándose na colatio, o espazo de lectura, despois achegándose á iglesia para continuar. A piques de cumprir 800 anos, o Mosteiro de Xunqueira de Espadanedo atravesou distintas épocas históricas e a súa arquitectura vai nos guiando por elas. Os capiteis, os altares ou unha pía bautismal que segue cumprindo coa súa función. Podería levar bautizando de entre 900 a 1000 anos e sigue, porque isto é a parroquia dun pobo e aquí todo está en uso. A luz dunha lanterna, os visitantes descobren asombrados unha xoia do artesonado. De este tipo e tamén conservada, de finais do século XVI, non hai outra en Galicia. Son de Ribadavia, e bueno, e isto está a 50, 60 kilómetros, e non o conocía ni nunca estuera dentro. Bueno, conocía por fora, pero que te expliquen e todo eso. A igrexa, a pesar de que estive moitas veces, non coñecía a historia dos monxes do estilo románico e gótico. O Concello de Xunqueira de Espadanedo leva 7 anos participando nas Xornadas Europeas do Patrimonio que apostan por un turismo sustentable que contribúa á súa conservación. Hai veces que os espacios se usan para facer un selfie, para decir yo estuve aquí, e o patrimonio é moito máis que eso, o patrimonio é un legado. Un legado que fai de Ourense, despois de Palencia, a provincia máis rica de España en patrimonio románico.
Heróis e viláns feitos de xeo é o que podemos admirar no Ice Festival que botou a andar en Madrid. En él participan recoñecidos artistas chegados de todo o mundo. Crearon esculturas a partir de 25 bloques de xeo de 125 kilos de peso cada un. Pequenos e grandes poden apreciar ata o 6 de xaneiro estas 10 esculturas xélidas de personaxes como Iron Man, Batman, Ultron, Vision ou Lobato e Bola de Dragón Z. Este festival convértese nunha competición internacional. Nesta cuarta edición, o primeiro premio de 10.000 euros recaeu nos creadores da escultura Bat Heroine. E agora temos que darlles as grazas pola súa fidelidade. Este telexornal foi onte o máis visto en Galicia na súa franxa, cun 17,8% de audiencia. Grazas. Tamén escolleron esta canle para seguir toda a actualidade deportiva e meteorolóxica. Os deportes, con Irene Lourido, tiveron un 15,1% de share e o tempo, con Noelia Rodríguez, un 14,2%. Destaca, ademais, o programa No Foco. De novo, grazas por elixirnos. E xa saben, poden continuar informados na nosa páxina web en g24.gal, David. Aí continúa a información actualizada sempre ao minuto.